A tope porque xa teño un examen o 16, entón, pois eso, hai que aplicarse. Sesión intensiva de biblioteca. O último examen, sin recuperación, sería o 10 de xuño. E a tantón vas a... Sí, vou estar todos os días na biblioteca. Eu concéntrome moito máis na biblioteca que na casa, porque na casa, non sei, está a cama aí moi cerca, como, bueno, pois unha sexta de media hora ou sempre tes máis distraccións. E aquí, como está todo o mundo estudiando... O 16 teño un xa. E claro, na biblioteca e na casa, en todos os lados. Prefiro na casa. Na casa é onde máis estudo, onde máis cómodo estou. Logo irei máis a tope. Modo cueva, tienda de campaña na biblioteca e a estudiar. Más ou menos llegamos 8:30 ou así, 8:30, hasta las 2, comer, descansar un ratillo y toda la tarde cenar y un par de horas a la noche. A tope la semana pasada. Depende del día, porque a veces tengo clases particulares, entonces, pero sobre 6, 8 o así. ¿Eres los que vengan tonto la mañana a pillar sitio? No, aquí en la Conchi empecé esta semana, pero en química sí que va, siempre hay sitio, entonces no hace falta madrugar tanto. Es todo día. Dende a mañá, non sei, 9 ou algo así, ata a noite. Depende de canto necesite para cada exame.